e a autovía, que xa son palabras maiores, e eu sei que é unha ambición xeral do povo da Estrada e desde logo debe de ser o noso obxectivo. O dixen e o sigo mantendo e hoxe diante do delegado da Xunta que é un obxectivo irrenunciable para este goberno e para a Estrada, porque así mo trasladan os veciños, non? E creo que hai esa infraestructura, ende que sei que o momento é moi complexo e sei que a situación actual, a falar de 100 millóns de euros ou 60 millóns de euros dunha infraestructura dese calado é moi difícil e a Consellería apostou este ano e eu o valoro así e o respeto por rematar as infraestructuras que están comenzadas. Eu teño compromiso do conselleiro e sei que tamén do delegado da Xunta de que das infraestructuras que están sin empezar a da Estrada ten que ser unha prioritaria e loitaremos por ela e aí sí que defenderemos, por suposto, os intereses da Estrada porque eu creo que ese obxectivo é irrenunciable e así mo trasladan os veciños e así o debemos de facer nós. Sei que na Xunta tamén hai esa sensibilidade, o sabe o presidente da Xunta, o sabe o conselleiro, o sabe o delegado. En definitiva, eu creo que o que temos que facer ahora é materializala e no escenario económico que nos permita poder asumilo, pois eu creo que desde logo estou convencido que así será.